Imos comezar a nosa andaina pontevedresa na Praza da Peregrina. Este páxaro acompañarate ao longo de toda a tarde, non o deixes voar. Agora presta atención á igrexa da Virxe da Peregrina e indica de que ten forma. Isto é así porque no seu interior está a imaxe da Virxe da Peregrina, que é símbolo da peregrinación compostelana e é patroa do Campiño portugués. A poucos metros desta atopamos as ruínas dun convento gótico do século XIV. Según a tradición, foi fundado por San Francisco de Asís mentres facía o camiño portugués. Nela se poden ver partes do antigo edificio como a cabeceira porticada ou as 5 capelas que albergan algúns sepulcros de personaxes célebres. Un deles é o de Paio Gómez, un poeta e nobre galego. Tamén destacan o cruceiro, a imaxe dun nazareno e varios murais. Unha das fachadas do convento cubre un dos laterais da Praza da Ferrería. Recibe este nome polos obradoiros de ferro que se instalaron nos seus soportais. Na actualidade conviven nela construcións medievais con edificios modernistas. Cabanillas! E por certo, Ramón Cabanillas foi un escritor galego que tamén escribiu obra modernista. Desde esta praza podes saír polas rúas Soportais e camiñar ata a Praza de Curros Enrique. Este poeta dixo nun poema: Aí ven o maio, de flores cuberto, puxéronse a porta cantando meus nenos. E os puxos furados para min entendo, pedíronme crocas dos meus casiñeiros. Pasai, rapaciños, calados e quedos, que é pobo de hoxe, que darvos non teño. Eu somos o pobre do pobo galego. Para min non hai maio, para min sempre é inverno. Cando eu me atoparé de donos liberto e o pan que non me quiten trabucos e préstenos. E como os do abade florezan nos meus eiros, chegando habrá entonces o maio que eu quero. Queredes castañas dos meus castiñeiros? Cantadme un maio sin bruxas nin demos, un maio sin segas, sin quintas nin portas, nin foros nin credos. Observa que nesta atoparás unha fonte do século XIX. A escultura dun político galego. Diríxete polos soportais cara a Praza da Verdura. Esta debe o seu nome ao mercado de froitas e verduras que hai poucos anos tiña lugar nela, Castelao. Escribe 3 adxectivos que describan ao autor citado. Busca unha das súas ilustracións na internet e facede unha foto entre varios ou varias imitando a composición. Para seguir con o seu itinerario polas prazas, toma a Rúa Figueiró. Conta o número de balcóns e imagina nun deles a coñecida escena de Romeo e Xulieta. Interpreta visualmente. Preto desta praza está a do Teucro. Conta a lenda que o arqueiro grego Teucro, despois da guerra de Troia, non foi moi ben recibido na súa terra. Entón, na busca dunha nova patria, remotou perseguindo a serea Leucoíña pola ría de Pontevedra. Ao chegar a Pontevedra, fundou a cidade. Diríxete ata a Praza das 5 Rúas. Nela hai un cruceiro do século XIX e un cartaz que nos indica que aí viviu Valle Inclán. Agora achégate ao autor e dille no ouvido esta palabra. Nueva. Esperpento. Preto da escultura está a Casa do Barón. A Basílica de Santa María la Mayor, declarada Monumento Histórico Artístico, é un dos mellores exemplos do gótico galego. A pedra e as fotos tamén poden ser poema. Pois fai un poema de pedra e foto. Busca na fachada plateresca a San Jerónimo, que leva anteollos e é un símbolo da sabiduría. Por certo, e o loro? Sedeo contigo? Onde está? Como era o seu nome? Let me come home.